Esta fervenza no concello de Folgoso do Caurel forma parte dos 30 puntos das montañas do Caurel que percorreron os auditores da UNESCO unha visita que tivo como fin a avaliación da candidatura a xeo Parque mundial para esta zona é eh, unha denominación pois, pues, da categoría de patrimonio da humanidade, é dicir, eh, vai ser un antes e un despois de, de, esta, de, este, de conquerir este éxito. A nosa candidatura se basea na relación da humanidade no palezoico, porque nesta zona o máis característico é os restos de, xeolóxicos do palezoico, e como a, a ocupación humana se asentou e se adaptou a este medio. É o que pretendemos transmitir ao longo dos diferentes visitas en claves que se pretenden visitar e que se vai amosar co efecto de que podan coñecer ese fío conductor. Unha iniciativa que conta co apoio da Deputación de Lugo que achegou 50.000 euros para financiar este proxecto que espera fomentar o turismo grazas á promoción do territorio como patrimonio xeolóxico. Eh, demos de todos os potenciales que ten eh, o territorio no que nos estamos desenvolvendo nos temas geológicos. Pero tamén nos humanos, no, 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 no devenir de todos os días da población que vai a acoller aos posibles visitantes, entendemos que sí merecemos esa, esa titulación. O percorrido comezou o mércores no Concello de Quiroga, onde os dous observadores da Unesco coñeceron a historia do terreo no Museo Xeolóxico. Pola tarde foi a quenda de espazos como o do túnel feito polos romanos na aldea de Montefurado distintos puntos en claves de todo o territorio, dos tres concellos que integran esta candidatura, de Ribas do Sil, de Quiroga e do Folgoso de Caurel, eh, desde os cales eh, se pode interpretar e coñecer a evolución e a historia da, da xeloxía nesta, nesta parte do terra. Pero que é necesario ter en conta para que o Caurel acade o recoñecemento de xeo Parque Mundial da Unesco? Sí. Que sea un proxecto apoiado por todo, toda a comunidade. This includes the geology. Que eh, inclúe el claro la, la geoloxía. But also all the obras aquí. A visita chegou o segundo día á fervenza de Rexiu, onde os observadores puideron comprobar o vínculo dos veciños co territorio grazas ao campamento de verano do concello de Folgoso do Courel. E claro, construir a infraestructura e comenzar todos todas as las os proxectos para a divulgación entre os alumnos de los colegios e do público en general. O primeiro requisito para ter un un xeoparque é ter un patrimonio xeolóxico importante, moi importante. E nós témolo, pero non só so ese o único requisito. Hai moitos máis requisitos e un deles o máis principal quizás o máis importante, é contar co apoio da población, é dicir, que a poboación sinta xe o parque como un territorio seu. Tamén visitaron a aldea de Froxán, declarada Ben de Interese Cultural de Galicia, ou o Val das Mouras, onde puideron desfrutar das paisaxes cársticas. Estes tres concellos do Courel esperan poder acadar este recoñecemento que achegará máis turismo á provincia. O objetivo é precisamente que que veña xente, que se asente xente e poder pois eh que nos coñezcan todos, que sepan a terra que temos, que para nós é a mellor eh é iso, que a xente poda vivir pois de de do turismo. Por cultura, pois pues, por historia, por turismo, tamén por turismo, previamente dito, pois pues, tamén moverá eh outros outros visitantes, inda que non sean profesionais e que non sea pois pues, especificamente xeólogos. O anfiteatro da Praia Fluvial de San Clodio encheuse de veciños no último acto oficial para mostrar o seu apoio a este recoñecemento internacional único no noroeste da península. Agora toca esperar a avaliación final, que dará a coñecer os resultados no segundo trimestre de 2019.